Antes de suspender a sesión, decir ás súas señorías que os grupos parlamentarios fixeronme chegar unha declaración institucional que, se lles parece, paso a ler. Declaración institucional no Día Internacional da Memoria das Vítimas do Holocausto e a Prevención dos Crimes contra a Humanidade. O Parlamento de Galicia, casa común de todas as galegas e galegos, quere sumarse ao Día Internacional da Memoria do Holocausto e a Prevención dos Crimes contra a Humanidade baixo o lema Recordemos hoxe e por sempre, desde o seu máis firme compromiso coa causa da dignidade humana. Non é admisible mirar a outro lado ante a barbarie sen igual do Holocausto. Queremos e debemos recordala, con vergoña e horror, porque só así, recordando, podemos honrar as vítimas como estas se merecen. Só asumindo a memoria negra de Europa estaremos en condicións de afrontar o reto de eliminar na súa raíz as ideas criminais que levaron a uns seres humanos a anular e aniquilar a outros seres humanos. Recordar é tamén unha salvagarda para o futuro, para manifestar con enerxía o noso nunca máis a inhumana perversión dos campos de exterminio, nunca máis a barbarie e a degradación dos seres humanos, nunca máis aos totalitarismos. Por iso, recordamos hoxe e por sempre as vítimas da Shoah, aos 6 millóns de xudeus de toda Europa que foron perseguidos e aniquilados polo simple feito de ser xudeus, ao 1,5 millón de nenos e mozos aos que coa mesma crueldade foron asasinados, as decenas de miles de xitanos que correron igual sorte baixo a delirante idea de non pertenecer a unha suposta raza superior, aos miles de demócratas asasinados por combater a ideoloxía totalitaria enfrontándose aos desinios criminais do nazismo, as vítimas que conseguiron sobrevivir ao xenocidio de quen aprendemos a súa lección de entereza e loita, a quen arriscando a súa propia existencia axudaron a salvar a vida doutros moitos cuso destino de morte os criminais xa previran. E recordamos, hoxe tamén de maneira especial pola súa proximidade, aos galegos e galegas que sufriron o exilio e o exterminio nos campos do horror. Por iso, manifestamos o noso máis firme compromiso cos dereitos inalienables da persoa, coa liberdade e co máis pleno respeto á dignidade do home para que nunca xamais poda repetirse unha tolemia semellante a que agora recordamos. O Parlamento de Galicia non escatimará esforzos en contribuir desde Galicia a construir unha orde internacional xusto, baixo o respaldo da legalidade internacional, un mundo no que a forza fique sempre sometida ao dereito. Santiago de Compostela, 8 de febreiro de 2011.